Imos recitar a poesía O arco de abella de Manuel María. De primaria, estes nenos de 5 anos cantarán a cantiga Pola beira do río.
También recitarán otro poema de Manuel María, titulado Alúa. Un fuerte aplauso para él. Alúa, lueira, a señora Lúa, ten ganas de troula e queire de rúa. E quere ir de rúa, e troula ir quería, que sempre moría a melancolía. Lúa rueira, camina de noite, sempre está tristeira. Sempre con tristura e melancolía, que anda pola noite e dorme de día. A señora Lúa co sol quere casar e anda buscando sen podelo achar. A señora Lúa, a lúa tristeira, si no dá co sol, quedará solteira. Esa noite as pitas comezaron a tramar un plan enseñoso.
todo. No es posible. ¿Qué es tan bueno? Florida, una vaca puso un huevo. Una vaca puso un huevo y un saludo. Llegaron jornalistas de todas partes a cubrir noticias. Estamos estrenando el billete de marcha. Ahora de andar en bicicleta pareceme ordinario. Hoy Soledad pincha carneros ya no será nada original. Aquí está pasando algo raro. As vacas non poñemos ovo. Son as quitas as que poñen ovo.
que houbo chocase. Miraban día tras día, ata que de súpeto escoitaron un ruido. Vieron ruido. ¡Aquí está! Ao final vas ter razón as vas. Estas pitas. Silencio, por favor. Para rematar, as nenas e nenos de sexto van representar unha obra de teatro Os vellos non poden namorarse, de Castelao. Esta obra foi diseñada e organizada polos alumnos e alumnas de sexto e repartiron os papéis e deseñaron a escenografía. Tendo en conta que non tivemos moito tempo para ensayar, esperamos que sexa de vosso agrado. Un aplauso forte. Vaites, Ramoncín, o que esta noite apañaste la voz, entre condenado rapazo que me la segue, e o bicho que me vence, acabarán por queimar o fígado. O bicho de hombre costou unha leira, pero o pouco hijo dentro, o
para que respetes a esas mujeres. Acóugame, doe, no repares en que me por ahí. Pero ahí ven otro puntillo, o amo de paz. Boas tardes, meu amo. Boas tardes, don Ramoncillo. Deixa eu ir, home, que vai ben acompañado. Vai ver a miña comadre. Sabes que? A filla da Vitroia. A Marquesa dos Fillotas. Hai que ter fianza, que non todos somos iguais. Estima cada ánimo. Encima tú quieres cubrirse a don Ramoncillo. Él vai onde lle peta, que por algo se reducirá que ten señorío. Fixe mal en dicir que vai ao salado da Marquesa. Parade contento, que non lle reveles o credo a ninguna muller de Becha. Onde? Ven aquí. Onde foi? Vestir por cada ánimas. Quen che mandou que descubrires a don Ramoncillo? Vai onde lle peta, que por algo nace Pilar que ten señorío. E a casa da miña comadre está longe e teño medo de que don Ramoncillo dé uns traspés e fisco diñeiro na lama. Non teñas medo, don Ramoncillo van ben almeado e hoxe leva machicho. Vale para bromas de Troia. E moito cuidadiña comigo, porque cando me poño tenso, os cans arrimas as paredes. Sí, señor, sí. A este hai que baixarlle as orellas. E quen che mandou moverlle a paciencia do Ramoncillo? Non sabes ti que é o galo do mundo? Don Ramoncillo é un galo vello, un barbozán e gosta das galiñas novas. Don Ramón é máis que un galo, un raposo. E cando entra nun galiñeiro, Dá reposo como calqueira. tamén a mí me gustan as galiñas novas. A ti tamén che gustan as pitas? Malome, lobo carniceiro, adúltero. Vas levar un couce, a bufé. Que pensades que son eu? Un malpate. Eu son don Ramón, o amo do pazo, e vos sodes os calqueiras. Sí, señor, sí. Ten moita razón, meu amo. Aí reicastes, e que vos pareu que vos lamba. Perdoe, don Ramoncillo. E agora antes, señor, que pode chegar tarde ao sarao. Pero teña cuidado que non lle faga ninguna trampallada. Mire ben onde pon os pés, o mellor... Ao mellor que a miña comadre non me dijo unha trampalleira. Ela é unha muller de ben, moi honrada, por certo. E senón, que yo pregunte ao portugués. A voz de Leira, bonza, e voume porque senón... Véndase ben, meu amo. E délle moitas saúdos a Marquesa. Que xente, que xente.
Xa me vou. E non esquezas o objetivo. Adeus. Adeus. Non te quixeras de mí. Ese bello se foi a mostrar e despois nos jajaja. Non traballas non, a bufé. Todo esto pago por ti. Daremos cada rico unha leira. Non está mal. Pero de que mereces a mí, podes de pedir todo paz. Meu lacazán, meu repolliño, os vermes que andas buscando están en todo o meu corazón. Eu son como estes ameles de ti, como o meu abellón. Ovina. Anda, te iba dunha vez. Anda, home. Vai un esforzo.
O gañador do segundo ciclo, Nerea Castro Amado. Finalista do segundo ciclo, Carolina Vázquez Vilar. Finalista do segundo ciclo, Uxía Rodríguez Franco. Gañador do terceiro ciclo, Lucas Aguín Pervelta. Finalista do terceiro ciclo, Sabela Silva Leiro. Finalista do terceiro ciclo, Candela Prego Taboada. Un aplauso. Gracias pola vosa actuación. Lembrade que mañá é a segunda parte do festival. Agora queremos que cantedes todos xuntos dúas cancións. A primeira fixémola para demostrar que queremos moito a nosa lingua, pero tamén serve para decir que queremos moito aos nosos pais, avós, irmáns, etc. Esta canción é a Quérote máis. E a segunda cantiga é a deste mes, do noso cantigueiro popular, o Piripimpi.
do poema de Manuel María, titulado Adorna. Esperamos que vos guste.
destemida, non lle temes ao pregón. Que valente, que portento, que potente embarcación. Miña Dorna, sempre avante, atravesas todo o mare. Que fermosa, que elegante, que ben sabes navegar. Eres leve como vento e compites cos baixeles. Que alegría, que portento, sobes baixas farrouseles. Non hai Dorna como a miña, tan xentil e tan lixeira. Miña Dorna ben feitiña, miña Dorna mariñeira. Miña Dorna que dialogas con estrelas máis remotas. Como corres, como voas, como vences as gaivotas. Miña Dorna sempre avante, atravesas todo o mare. Que fermosa, que elegante, que ben sabes navegar. Agora, a través dos poemas Galicia, de Manuel María, e Cantarte e Galicia, de Rosalía de Castro, queremos facer unha pequena homenaxe ao noso país galego e á súa lingua. Galicia do Cetino. Está ollando o mar, ten vales e montañas, e terras para labrar. Ten portos, mariñeiros, ciudades de labrego, cargados de traballo, cargados de trafego. Galicia é unha nai, que tiña soñadora. A voz da gaita ríe, a voz da gaita chora. Galicia é o que vemos, a terra, o mar, o vento. Pero hai outra Galiza que vai no sentimento. Galicia somos nós, a xente máis afana. Se buscas a Galicia, entites que a romana. Vale, silencio, por favor. Vale, un momentiño. Mirade, agora o fanse micrófono. Se non calamos, non se escoita nada, vale? Grazas.
Inmaculada Anairo Heroe. Un fuerte aplauso. Non reino non moirse daqui o vello rei morreu. E agora goberna seu fillo. Un día un cabaleiro negro presentouse no reino moi enfadado. Estou negro. O teu pai debe 1000 moedas de ouro. Ou me pagas ou cobra. Vale, vale. O rei tivo unha idea. Contratar ao mellor espadachín do reino. Fillo, tes unha carta. A ver, eu quero xente moito palabra. Pois eu quero ir contigo, quero coñecer ao rei. Que dis, mamá? Como vas a vir conmigo? En vou e punto, en non en este país. Nai e fillo puxéronse en camiño. Imos, ven. Ai, e levas as botas? Listo. Mira, acaba de hacer. E o rei explicou de que lle pasaba. E partido decidido asesorarle. Que obras nin obras? Sabes que raio vos pasa? Tedes mánico con si. Ai, mánico. Ende por fin chegaron na casa do cabaleiro negro, o espadachín dixo: Venga, Mijado, res, que prepárate para morrer, niñoca. ¿Qué rayo? ¿Cómo que niñoca? Vale, digo rey que te perdona débeda, pero pare ya, señora. Porque así fui como caballero de ellos, señor rey. Entonces, señor rey, no quiero mirar porque se guarda tanto. Pero mamá, es que ya tengo ganas de tener nietos. En primeiro lugar, os alumnos e alumnas de segundo A imos poñer música a unha adaptación do poema de Manuel María, titulado Adorna. Esperamos que vos guste. Non hai dorna como a miña, tan xentil e tan lixeira, miña dorna ben feitiña, miña dorna mariñeira. Miña dorna, destemida, non lle temes ao pregón. Que valente, que
estrellas más remotas, como corres, como bogas, como vences las gaivotas, me adorna, sempre avante, atravesas todo mare, que fermosa, que elegante, que ben sabes navegare. Para empezar, tenemos los nenos de terceiro, que van a cantar a canción Galicia. Un fuerte aplauso para ellos.
Os nenos de cuarto A van cantarnos unha canción titulada A miña tía, de Mama Cabra. Aplausos.
40 ladrones. É unha adaptación. Un aplauso para estes nenos e nenas de cuarto. Alibaba e os 40 ladróns na búsqueda do helicóptero perdido. A unha cidade preta de Marrocos, preto de Casablanca, chegou un neno moi feliz acompañado da súa familia, atraído pola historia dun encantador, coñecido por Alibaba. Mustafa, así se chamaba este neno pequeno, encontrou un nome que se semellaba á foto que tiña de Alibaba. E o neno preguntou: "Eres Alibaba? Sí. Coñécesme? Sí. Coñece a historia dos meus bisavós. Neno, contache un segredo? Sí, sí, por favor. Estou traballando nunha investigación dun helicóptero perdido." O que lle responde o neno: "De que trata esa investigación?" Pois os descendentes dos 40 ladróns liderados por Mohamed roubaron o novo helicóptero do rei Ali e quero investigalo. Queres que che axude? Claro, unha axuda nunca senta mal. Moitísimas grazas, pero tesme que prometer que non lle contarás a ninguén. Promete. Cando empezamos, íamos a descansar para levantarnos cedo. Al día seguinte adentramos en el desierto, encontramos a un aguador y darnos agua y comida para un día. Ao día seguinte continuaron coa búsqueda e non encontraron. Mustafa quería rendirse. Alibaba dixo: "Non, veña, non te rindas agora. Pero é que casi non podo mover as pernas. Eu tampouco, pero temos que conseguilo. Veña, ven, vale." Recuperaron a familia. Alibaba quería que o que seguía. Alibaba non quería preocupar a Mustafa, pero sabía que a investigación non ia ser fácil. Alibaba descubriu primeiro que les seguía. Era os 40 ladróns que eles descubriron a onde iban. Mais adiante Mustafa preguntou a Alibaba: "Cando chegamos, non sei, espero que encontremos o helicóptero pronto. O helicóptero está oculto nunha cova, pois vamos a ver." Seguiron os 40 ladróns a recoger a cova. Como estaba tan escuro, tiveron que facer lume. Cando se iluminou a cova, atopáronse con unha aventura que se alegraron de atopar a salida. Pois aí quedaron abrañados sobre un precioso oasis con muitos camiños. Había un tipo de bebés que ofreceron axuda para guialos polo desierto.
Despois, ali van a Mustafa volveron ao lugar onde viven, co helicóptero perdido, os 40 ladróns atrapados na rede. Ali van a haber terminado a súa investigación, pero non hubiera conseguido ser Mustafa. Gracias, amigo, sen ti non hubiera conseguido. De nada, se tes problemas, só tes que avisar. E chegou ao seu fin esta gran historia. Os nenos de quinto van nos cantar unha canción, unha adaptación de música de Gris. Un aplauso.
repartieron os papéis e deseñaron a escenografía. Tendo en conta que non tivemos moito tempo para ensaiar, esperamos que sexa de vos agrado. Un aplauso forte. Vai, Ramoncín, o que esta noite bañarse la voz, entre a condenada rapaza que me la segue e o bicho que me vence, acabarán por queimarnos fígado.
Dios mío, don Ramoncillo va ben malmeado e hoxe lleva cachillo. Vai que bromas entre oito. É moito pequeniña comigo, porque cando me poño tenso, os cans arrimas as paredes. Sí, señor, sí, a este hai que baixarle as orellas. E quen che mandou moverlle a paciencia do Ramoncillo? Non sabes ti que é o galo do mundo? Don Ramoncillo é un galo vello, un barbouzán, e gosta das galiñas novas. Don Ramón é máis que un galo, un raposo, e cando entra nun galiñeiro, Dá reposo como calqueira. tamén a mí me gustan as galiñas novas. A ti tamén che gustan as pitas? Malome, lobo carniceiro, adúltero. Vas levar un couce, a você. Que pensades que son eu? Un malpato. Eu son Don Ramón, o amo do pato, e vos sodes os calqueiras. Sí, señor, sí. Ten moita razón, o meu amo. Aí reicastes, e que vos pareu que vos lamba. Perdoe, don Ramoncillo. E agora ande, señor, que pode chegar tarde ao sarao. Pero teña cuidado que non lle faga ninguna trampallada. Mire ben onde pon os pés, o mellor que a miña comadre non me diga unha trampalleira. Ela é unha muller de ben, moi honrada, por certo. E senón, que yo pregunte ao portugués. A boda de leira, bonza, e voume porque senón... Véndase ben, señor. E délle moitos saúdos a la mesa do señor. Que xente, que xente.
E non esquezas o objetivo. Adeus. Non te quixeras de min. Que ese bello se le pone a mostrar e despois nos jajaja. Non traballas Non, a ver, todo isto fago por ti. Dará cada rico unha leira, non está mal. Se ao que me leches a mí, podes que pedir todo paz. Meu lacazán, meu repolillo, os verdes que andas buscando, están en todo o meu corazón. Eu sou como estes ameles de ti, como o meu abellón. Oída, vamos a Non podes, meu vello, non podes. Que fala aí? Vas morrer cos tocos postos, meu vello. Acabóse te acordas. Xa non arestas e xa tes aí alma na bolsa. Anda, home, anda. Anda, te iba dunha vez. Anda, home. Vai un esforzo. Gracias pola vosa actuación. Queremos que cantedes todos xuntos dúas cancións. A primeira fixémola para demostrar que queremos moito a nosa lingua, pero tamén serve para decir que queremos moito aos nosos pais, avós, irmáns, etc. Esta
canción é a Quérote máis. E a segunda cantiga é a deste mes, do noso cantigueiro popular, o Piripimpi. Gracias.
infantil damos de un agasallo para cada clase pola súa participación no concurso. O gañador do primeiro ciclo, Mariña Louso Ouviña. Finalista do primeiro ciclo, Jorge Veiga Calviño. Finalista do primeiro ciclo, Javier Rodríguez Seijar. Antes de que vos marchades, para despedirnos, cantaremos todos juntos o Pirim Pim Pim. E agora imos entregar os premios aos gañadores do concurso de escritores e biblioteca escolar. O gañador do segundo ciclo, Nerea Castro Amado. Finalista do segundo ciclo, Carolina Vázquez Vilar. Finalista do segundo ciclo, Uxía Rodríguez Franco. Gañador do terceiro ciclo, Lucas Aguín Perventa. Finalista do terceiro ciclo, Sabela Silva Leiro. Finalista do terceiro ciclo, Candela Prego Taboada. Un abrazo. Eso es todo, amigos.